Tiña moito poder a dictadura e os representantes, os técnicos, ingenieros de Fenosa eran moi poderosos porque estaba de acordo a dictadura co conde de Fenosa. Entón dicía aos paisanos: te ofrecemos tanto, lo tomas ou lo dejas. Nós temos a sartén polo mango. Os pobres agachábanse e decían: bueno, de acordo. Os máis avispados e os máis pudientes recurrían a provincia, a un jurado que había, un jurado provincial. Sempre ganaron o doble de que lles ofrecía Fenosa. Entonces produciuse unha emigración forzosa, é dicir, un desarraigo do que era a súa vida, as súas costumbres, as súas familias, as súas amistades, a súa vecindade, o cariño que lle tiñan as terras mellores, porque eran as mellores ribeiras, os mellores agros, os mellores prados, etc. Portumarín non sería o que é sin o río Miño e sin o Camiño de Santiago. Representa unha apertura cultural e espiritual a Europa e ao mundo, pero hoxe representa tamén un gran aporte económico por donde pasa.